soy Rafa, delegado del Atlético de Arteixo. Bueno, o meu traballo como delegado, sobre todo cando xogamos na casa, recibir ao equipo visitante, axudarlles decirles onde teñen os vestuarios, darlles agua, e despois son un enlace que hai entre o Arteixo e o equipo visitante. Na semana suelo subir todos os días ao campo, para entrenar nos adestramentos o corpo técnico xa se arreglan eles, tema de, bueno, balóns, todo o material que lles fai falta ocupan eles, de vez en cando eu, calquera cosa que me piden axúdolles. Despois temos unha señora na lavandería que sempre mira o tema da roupa, lava ela, prepáranola, pregúntame cando vimos de fora a mellor algún día falta algunha cousa, por si quedou en campos por aí. É un pouco eso, un grupo de xente, cada un xa sabe que a súa función e a miña dentro do tal, moitas veces é conexión entre equipo, lavandería, preparar material cando vamos afora, que sempre solemos levar para calentamientos, balóns, que hai campos que chegamos, o noso corpo técnico quere unha cantidad de balóns, a mellor non nos dan tantos, e sempre levamos algún aos patés. E de vez en cando algún xogador que non leva as botas ou cousas, pois tamén me chama a mí ou algún compañeiro para collerlas no vestuario, que sempre teño todo no seu vestuario. Aquí teñes preparada a roupa para entrenar, que despois levase, hoxe é o día de entrenamiento, levase para ali. Aquí, se te fijas, bueno, están por categorías. Normalmente o sénior vai aquí, que posiblemente é case seguro o sábado xoguemos con estas. Por coincidencia de colores, o Estradense xoga roso, nós xogaremos con estas. Abaixo xogaremos co pantalón habitual co negro, porque creo que o Estradense é pantalón azul, se non me equivoco, ou blanco, non, blanco. E aquí é onde temos un pouco todo, bueno, roupa dos chavales, e María aquí a secadora xa cas toallas para pola tarde. Ora, o día que máis os domingos, bueno, domingos ou sábados. Si suelo procuro estar 2 horas, hora e media antes no campo, e marcho cando marcho a tiro arbitral, e pola semana suelo vir os días de entrenamiento, e aparte entreno un equipo de categoría base, e suelo vir todos os días de semana polo campo. Marcos Suárez, xogou aquí tamén, Nando, Lemos, Javi Fuentes, que tamén xogara moito en segunda B, e despois equipos que viñan desde abaixo, Juanjo, Esteban, que viñan, bueno, xogaron desde abaixo, Javi Villar, que tivera moitos anos no Bergantiños tamén despois, Adolfo, creo que é. Non, tiña un equipo, Ramiro, tamén foi xogador, non sei se chegara a xogar aquí, xogara moitos anos tamén no Cambados, nas Pontes. Os vestuarios que temos no outro campo debaixo da grada, porque estes valos ver agora que non son... Este é o vestuario dos árbitros e dos entrenadores pola semana, e depois nós compartimos os dous vestuarios. Aquí temos unha pequena enfermería, pois é o vestuario entre comillas local, cada un ten o seu sitio marcado. E como ves non son moi grandes, por iso cando veñen os equipos de fora, usamos os dous ao primeiro equipo, e os equipos de fora no outro campo hai uns vestuarios que tamén, se podemos, deixamos os dous. Porque agora as plantillas aumentaron a 20 xogadores, os corpos técnicos cada vez son máis grandes, e aquí, bueno, neste outro, a outra parte do vestuario, Gordo, Rubo, é un pouco as instalacións que temos. Despois xa vin que te fijaches na do Rayo Vallecano, que isto creo que foi un ano que xogaron a Copa do Rei. E a Agulló, xa vedes, ten aquí o tricornio non, porque a Agulló é, bueno, un dos que anima a festa dentro da plantilla. Agulló, Lamas,
Ayer, que me gusta, o tema do fútbol, sempre me gustou desde pequeniño, é a motivación máis que teño, non é dicir que sea unha motivación económica ou por querer salir, non. É unha cousa que sempre me gustoume estar, dentro dun equipo de fútbol, enseñarme desde pequeniño, é a motivación máis grande que teño. Que se estou na grada tamén, pois tamén tuve moitos partidos na grada, é o fútbol de outra forma. Se estás dentro, pois sabes todo o que hai durante a semana e o que hai nos partidos, porque na grada sí, pero non sabes o que houve pola semana nos entrenamientos, o que se fala. Aquí preparando a roupa para ir o sábado á estrada, e penso que o meu pronóstico vai ser empate a 1 e que se vai resolver o partido en Ponte dos Bros, que son dous equipos moi parejos e que pode pasar calquera dos dous. Espero que pase o Arteixo. Esta tempada, cando empezamos a temporada, viñamos da temporada pasada, que nos salvamos no último partido, e o que pensas que tens que fazer os puntos o antes posible para a salvación. Faltaban 6 partidos para acabar a temporada, e xa a xente xa miraba para o playoff. Eu que lle falaba, moitas veces falando co entrenador, co segundo, co xogador, e non estamos salvados. Que pode haber arrastre da Sarriana, e o Berga non leva unha segunda volta moi bonita. A mellor descenden 5, e non estábamos tan longe tampouco do... Dunha vez que xa te bichei, sí, disfrutas os últimos partidos. Pero vi a temporada pasada, tarde do descenso, salvarnos no último partido, sofrimos moito e non quería pasar outra temporada así. Pero, ao final, o playoff é un premio. Ascender, baixo o meu punto de vista, non vexo o Arteixo en segunda red. Porque xa, motivos económicos, motivos de xogadores, porque xa é unha categoría máis, e aquí a maioría dos xogadores traballan económicamente e habría que buscar moito máis, e non o vexo nunha segunda red, que pode ser, que estamos nun playoff, como está o Estredense, o Villalbesa ou Compostela. Nunca se sabe, tampouco non sabíamos que ao final principio de temporada íbamos estar no playoff. O fútbol é o que ten o fútbol, que se está a pelotita é o que marca o fútbol. O seu número, o cuerpo técnico jarda aquí os balóns do primeiro equipo, xa os collen, balóns, un pouco material que lles fai falta para entrenar, e o outro está nunha caseta que temos a pasada da bandería. María máis ou menos xa sabe quen é cada xogador, deixenlle aquí, todo, a roupa de entrenar, térmicas, calcetíns, calzoncillos, sudaderas, que era todo aquí. E todo encantado. Encontrei unha xente, conocí moita xente a raíz desto, e moi ben. Viña de outros clubs que tamén me trataron sempre ben, pero é o que falamos. Son unha persona que me gusta o fútbol. Non me gusta, o que ves por aí por moitos campos. Se che son sincero, prefiero ver fútbol de terceira que non fútbol de primeira división ou de segunda. Porque iso xa para mí xa non é fútbol, é un negocio. Os clubs, os clubs de élites, cada día están facendo máis copas de Europa, máis competicións máis largas, pero é todo, para mí é todo xa empresas, con eses traballadores, que lle está facendo moito daño ao fútbol modesto tamén a televisión e todo eso. Sí, porque ves por aí nos campos, nenos de 10, 11 anos, 12 anos, que xa empezan a celebrar os goles como a Cristiano, que empezan a fingir cando che tocan un pouco na cara, que xa che, está lle facendo moito daño ao fútbol. E penso que o público en general prefiere ahora ver máis fútbol de terceira división, preferente, que non... Sí, a pasión dos estadios que é tal, pero xa non o fútbol en sí. Non me... Non é que non me guste ver o fútbol, me gusta ver o partido outro día, o da Copa de Europa, foi un partidazo, que quedou un 5-4. O que non me gusta é o que hai por detrás. Está empezando a pasar en terceira. Cada paso fai falta máis capital para manter os equipos en categorías, nesa, como lle chamamos, primeira
División do fútbol modesto.